Bueno, vamos a ver. Bueno, a primeira pregunta que che quero facer é que nos fales sobre a estrategia da Folga Nacional Pacífica. Como é o feito que as comisións obreiras asumen esa estrategia e como que se combinaba esa estrategia, digamos, de longo percorrido coas reivindicacións obreiras concretas? Bueno, Comisións Obreiras era un sindicato asambleario, é dicir, nesa fase Comisións era un movimento sociopolítico, non había carnés, non? Entón dependía completamente das asambleas e do sentir dos traballadores. Por lo tanto, nese sentido hai que diferenciar o movimento obreiro do Partido Comunista, non? Que éramos hexemónicos na loita contra o franquismo e que xogáramos xa un papel moi importante da folga do 62 na construción das comisións obreiras, pero sempre deixando esa autonomía. Por lo tanto, o da folga xeral política e da folga nacional pacífica era unha estrategia do partido para derrocar pola vía pacífica a dictadura, non? E instaurar a democracia, non? E logo os camaradas meus daquel intre que estaban en comisións obreiras traballaban nesa liña, pero sempre, como dicen, dependendo da decisión e do sentir dos traballadores en cada folga que se facía, en cada folga que se convocaba, en cada reivindicación. Porque que pasaba? Respondendo á segunda parte do que tú me preguntabas, que a acción sindical era unha acción política directamente na época do franquismo por unha razón moi simple, porque non había nin dereito de folga ni libertad sindical. A patronal estaba moi acostumada, comprendes, a impoñer as condicións de traballo, non? É certo que traballábamos dentro do sindicato vertical, pero nunha situación moi defensiva, de extrema debilidade para impoñer condicións de traballo. Por lo tanto, calquer acción sindical que implicara manifestación, folga, calquera idea de construir un sindicato era política porque estaba prohibido expresamente e reprimido. Dai que dunha maneira excepcional comparado co que sucede en democracia, os sindicatos e o partido noso, tamén outros, pero sobre todo o Partido Comunista, estábamos moi imbricados. É dicir, as reivindicacións sindicais inmediatamente se transformaban en políticas e a loita política dependía, para os que traballábamos entre as clases populares e no movimento obreiro, dependía dunha acción sindical. Vale, vouche preguntar logo a relación con Ferrol, pero quería que me falaras un pouco da seguinte cuestión. Ti matizarás isto, non? Hai unha serie de empresas como Vulcano, Barreras, que teñen unha tradición de loita, e hai unha Citroën, unha tradición de loita tal vez menor, que é máis difícil, digamos, tal vez de mobilizar, entendo eu. Estás de acordo? Podes un pouco desarrollar eso? Sí, mira, Citroën é unha empresa recente comparada os estaleiros, non? Que viñan, pois, no momento que se fai a folga, pois tiñan casi 100 anos de historia, vamos, eran algúns incluso de finais do século XIX, pero sobre todo de principios do século XX. Entón, é unha empresa Citroën que surde do aluvión de inmigrantes na época dos anos 60, do desenrolo económico, etcétera, non? E onde, ademais, a dirección tiña unha estructura de gran control dos traballadores, claro, favorecida pola situación de dictadura, pero incluso despois en democracia ali era mayoritario, polo menos nos primeiros anos, un partido independiente, se decía, amarelo, non? Polo tanto, era unha empresa moi especial. Por outro lado, pois tiña un número elevado de traballadores tamén, os Barreras, Vulcano, etcétera, non? Por tanto, non se podía un esquecer de Citroën.
Entón, o 72 foi o paso de Citroën a acción sindical, acción sindical, sociopolítica, etc. No? E tuvo unha enorme importancia, porque foi un reforzo importante para o movemento obreiro máis tradicional que se baseaba na construción naval. Podes falarnos de marzo a setembro, había en Citroën conflito ou reivindicación da xornada do sábado inglés, non sei se de alguna forma quentastes motores de alguna forma en Citroën, se non fálame de cal era o conflito do sábado inglés, etc. No, mira, isto da folga de Citroën depende, que se xeneran os despedidos de Citroën, depende máis da situación política e laboral que existía en Galicia nese momento, no ano 72, que de calquera outra cousa. Porque reivindicacións de pequena escala, como que me dis, en Citroën había en todas as empresas, pero ningunha desatou unha folga xeral. E iso foi así porque estábamos preparados para o estalido de unha folga xeral a partir da solidaridade que foi moi importante de Vigo con Ferrol desde marzo dese mismo ano. Por lo tanto, estábamos á espera de unha folga e cando surde o problema laboral de Citroën, pois naturalmente sabíamos que un paro en Citroën podía levar a unha folga xeral e así foi. Vale. Vamos a ver, podes falarnos do momento en que se toma esa... Sei que tes unha reunión con algúns traballadores. Podes describirnos esa situación? Sí, bueno, o decía anteriormente. Estábamos á espera de que había, digamos, de que instalara unha conjuntura de folga xeral, porque e podía salir de calquera lugar, pero non me refiro eu solo, me refiro tamén aos traballadores, sobre todo os traballadores organizados, comisións obreiras, dai que consultan comigo antes de facer o paro en Citroën, o cual non era para nada habitual. Eu era, naquele momento, como sabes, o responsable do movemento obreiro no Partido Comunista en Vigo, e tiña unha relación pois máis ou menos regular cos dirixentes do movemento obreiro nas diferentes empresas que na súa maior parte eran comunistas, no? Pero, bueno, o feito de pedir a entrevista comigo quer decir que tamén eles eran conscientes do que podía acontecer. Entón nos juntamos no monte, como era habitual naquela época, Isidro Pontevedra, máis eu, e, bueno, dicindo que estaba o ambiente creado, que incluso había unha demanda no taller que eles estaban e que facían. Entón estuvemos vendo ali e demos luz verde, deille luz verde sabendo que estábamos ante unha folga xeral. En fin, logo estes dous, Isidro morreu e Pontevedra non sei, pero foi un dos primeiros detidos pola Brigada Político-Social durante a folga. Sobre o que sucede en Ferrol e o que sucede en Vigo, sobre todo. Bueno, todo o mundo sabe que en Ferrol pois tamén o mesmo un problema laboral. Salen en manifestación pola Ponte das Pías, o cal é algo xa que diferencia o movemento obreiro de Ferrol en Vigo, porque en Vigo non había maneira de facer así unha manifestación formal, aínda que en realidad era máis ben a salida de Bazán, non? Era a salida de Bazán, claro, aquí das empresas se salían manifestación, pero duraba pouco, non? Porque, sobre todo durante a folga, pois había unha presencia policial do que se chamamos antidisturbios enorme, exagerada, entón era moi difícil. Entón eles salen en manifestación e son ametrallados, non? Isto está aínda sin investigar, mentras a memoria histórica non chegue ata o fin do franquismo, ata o ano
77, como debe ser, pois hai unha chea de actos delictivos, porque isto hasta incluso desde o punto de vista da legalidade franquista é un acto delictivo, se ametrallaron coa idea de botar para atrás o movemento obreiro en Ferrol, en Galicia e en España. Porque un caso así, pois sí, temos outro en Vitoria, polo mesmo motivo, no ano 1976, pero tampouco era tan normal. Era máis ben excepcional, un intento de amedrentamento, ¿no? Entonces, a sociedade ferrolana, non só os traballadores, reaccionaron de inmediato, hubo un paro nacional, digamos, no esquema do Partido Comunista de España, e de Galicia, naquel momento, que durou pouco, pois un día, etcétera, e eso xenerou unha solidaridade en Galicia, pero, bueno, en Vigo e na Universidade de Santiago, nada máis, ¿no? Porque era a Galicia que se estaba movendo naquel momento pola democracia, ¿no? E en Vigo foi un paro, pois, interesante, que se estendeu dunha empresa a outra e que deixou pendiente, porque un paro así de solidaridade de clase, diríamos, tan restringido, pois ten unha duración limitada, non? Entón, en Vigo Obreiro eu levaba tamén a dirección, inda que era responsable do partido, levaba, polo que dicen, da intrincada relación entre a acción política e a acción sindical, levaba unha serie de responsabilidades tamén nas propias comisións obreiras, que non se coñecían públicamente. Unha delas era de dirixir Vigo Obreiro, e ali fixemos unha reflexión dicindo con toda claridade que estaba pendente unha folga xeral en Vigo, non? Daí que cando surde o do Citroën o estábamos esperando. Creo que era un análisis correcto vinculado ao estado de ánimo dos traballadores e das propias comisións obreiras, non? E logo, claro, que pasa? Que cando se produce a folga de Vigo xa non se dá un caso como o da masacre de Ferrol. Por que? Porque eles se deron conta, porque eran moi limitados, intelectual, política, a parte de humanamente, os policías do franquismo, no? Entón, moi burros, non se daban conta de que as masacres o que traían como consecuencia unha extensión, unha profundización, unha radicalización do movimento. Entón, en Vigo xa non o fixeron. Prenderon a moitísima xente, malos tratos, etcétera, pero xa non houbo nin feridos e menos mortos. Tamén porque comisións obreiras, igual que en Ferrol, tiñamos nesa doble circunstancia miña, tiñamos a idea dunha acción pacífica, non? É dicir, e de feito unha das cousas das que máis presume Baldino Varela, que é o líder natural de comisións obreiras daqueles tempos, o líder natural da folga xeral entre os traballadores, e como el lle gusta repetir, pois é que ademais non houve violencia, o sea, porque eles tiñan a estrategia de non violencia, condición sine qua non para que haxa unha movilización realmente de masas e para que os traballadores podan ser os protagonistas neste caso das súas reivindicacións contra os aparatos represivos e contra o goberno de Franco dese momento, non? Fálanos da relevancia das octavillas, non? Como elemento dentro do folga informativo, e tamén outro día me comentabas, me gustaba moito o relato que facías, un pouco da túa rutina diaria en relación a eso. Bueno, primeiro unha cousa e logo a outra. A rutina miña era digamos, moverme, é dicir, moverme o menos posible en transporte público, a pé, para non atoparme en calquera lugar, xa non coa Policía Nacional, que non me coñecían, pero para non toparme coa Brigada Político Social, que sí me coñecían ben, e poder estar a resgardo e para poder continuar facendo o meu traballo dificilmente sustituíble naquel momento, porque nós tiñamos unha estrutura clandestina, non é como o movimento obreiro asambleario, onde
como pasou durante a folga, prendían a un dirixente, prenderon a Andrade, prenderon a Baldino, prenderon a Pontevedra, pero outro dirixía as asambleas, no? Aquí, bueno, sería un pouco máis complexo. Entón me preocupaba eso, poder estar hasta o final a salvo da Brigada Político-Social para continuar con o meu traballo de orientación política e tamén, digamos, de medio transmisor entre o partido e o movemento obreiro nas dúas direccións. Entón o que facía é ter todas as mañáns, nos 15 días que durou a folga, todas ou casi todos os días, tiñamos unha xuntanza cos dirixentes das empresas máis importantes, de Vulcano, Barreras, tamén viña Citrón, algunha empresa máis, Álvarez, etc. No? E unhas veces viñan uns, outras veces viñan outros, aunque algúns eran bastante fixos, no? Quen se encargaba era Baldino de traelos, inda que quedábamos dun día para outro. E aí o que facíamos era repasar a información diaria. É dicir, eles me informaban das asambleas de empresa, do que viñan facendo, etc. E eu tamén opinaba, non? Daba unhas ideas de como continuar. Logo, pola tarde, facía un diario para claresar as miñas ideas, non? Diario que ainda está manuscrito, pero que en algún momento publicarei. E logo ese diario era unha especie de resumen das informacións recibidas e logo unha parte, digamos, de interpretación e orientación. E tamén poñía algo do que estábamos discutindo cada día, máis ou menos, tamén no comité do partido en Vigo, no? O xeto principal era redactar a octavilla. Primeiro redactaba o diario e logo redactaba a octavilla dese día, no? Que pasaba a Eduardo Fernández, veíamos detrás de Casamar, de Comisións Obreiras, que levaba propaganda na dirección de Comisións Obreiras, e este llevaba a Luís Ferreiro, e Luís Ferreiro ao traballador do Porto Figueroa, que tiña a multicopista na súa casa. Eu teño claro que a parte da orientación política a axuda principal que o partido prestábamos ao movemento obreiro nese momento e ao aparato de propaganda, que estaba moi blindado ademais e funcionaba moi ben. Polo tanto, despois de redactar e entregar a octavilla, normalmente ia a unha reunión do partido, non? Donde, aparte de informar eu mesmo de como estaba a cuestión da folga, non? Pois tamén recibíamos información da xente que tiñamos en Telefónica, que nos... Por lo tanto, tiñamos noticia dos movimentos da policía, sobre todo do gobernador civil, etc. E logo procuraba dormir cada día en sitios distintos, non? E como teña por costume de outras veces, pois ao principio eu vivía en Colla, non? Entón me movían entre Castrelos e Pereiró. Unha das últimas casas que utilicei é esta que teño detrás miña, que normalmente dormía en casas da familia, non? E neste caso é do meu tío e dos meus primos, traballadores, el e o fillo maior, traballadores tamén en Barreras, que estaban participando na folga. E bueno, e aquí é onde escribía na mesa que vimos antes, onde escribía pois o diario e a octavilla de cada día o máis sistemáticamente posible, porque digamos que ese funcionamento diario a veces era difícil, entón creo que casi todos os días tivemos xuntanza. Decir que algo que se nos pode escapar e é moi importante. Eu tiña 26 anos naquele momento. E a edade dos meus compañeros nas empresas era parecida, que se cadra a mellor 2 ou 3 anos máis. O maior de todos nós era Baldino, que debía ter 40 anos. Éramos moi novos, é dicir que normalmente se fala da xeración do 68, que pertenecín eu, porque
3 anos antes aínda estaba na Universidade de Madrid, etcétera, vinde logo no ano 68 de Madrid a Vigo, non? Volvín a Vigo no ano 1968. Entón se fala moito da xeración do 68, pero tamén hai un recambio xeneracional nas fábricas moi importante, de xente da nosa propia edad, traballadores xóvenes que naquel momento foron quen de levar pois, todo este movimento a bon porto, non? Meu pai, o autor do Rapaz de Aldea, traballador de Barreras tamén, falaba da nova xeneración nos anos 70, e esta nova xeneración será a que arroupados por Baldino, por Saniño, por Augusto do Campo, etcétera, algúns dirixentes históricos anteriores, pois son os que levan a voz cantante. Por lo tanto, se nos escapa moitas veces que a folga xeral a fixeron os mozos, a xente nova, non? A xente nova das fábricas, é o mismo caso en Ferrol e o mismo caso en toda España, que hai detrás tamén nese novo momento obreiro pois un recambio xeneracional. E logo decir que bueno, adoptaba medidas de seguridade que correspondían, como estaba acostumado a facer, pero tamén me protexeu o feito da propia inutilidade da Brigada Político-Social, que comparado co que hoxe a policía, no? eran uns aficionados violentos, brutais, o sea, todo confiaban ao uso da violencia e dos malos tratos e, en algúns casos, das torturas, non? Nada máis, nin que os colleran a propósito de nulos, porque, por exemplo, non tiñan nin idea de como, de onde estábamos cada un de nós. A min non me situaban no movimento obreiro. Polo tanto, en fin, sí, houve unha vixianza como os outros compañeiros meus que eran dirigentes comunistas, etc., pero non nada especial. E logo tamén decir que pasou moita xente, en algunhas otavillas decíamos 100 detidos ou así, probablemente máis, non? E claro, que quería a policía, como sempre, sacar información, porque eles veían as octavillas e veían que había algo detrás, en fin, que non salía das fábricas exclusivamente, non? E entón, en ese sentido, ninguén dos que se reunían conmigo, dos que me coñecían e coñecían o papel que eu xogaba, ninguén me denunciou. Entonces, e sería fácil, porque eu era, nese momento, externo ás fábricas, non? É dicir, entón, nese sentido, me protexeu as miñas propias medidas de seguridade e tamén o feito de que houbo, pois, como unha especie de entorno de seguridade por parte dos detidos, de non falar, non? Etcétera, nese caso e noutros, non? A mí me viña contando agora meu primo unha das poucas asambleas de todas as fábricas que logrou localizar a Policía e a Policía Nacional, que foi na Madroa, ele estaba ali, non? E claro, tiñan que reunirse, cerraran o sindicato vertical, que é unha das cousas que denunciábamos nas octavillas, non? Que era onde facíamos as xuntanzas, non? Entonces, bueno, claro, se te movías, te reunías, etcétera, eles tiñan tantísima xente na rúa que viñera de fora, tamén brigada político-social, que te podían localizar. Entonces, eu, coa axuda dos meus compañeros das fábricas cos que eu me reunía, pois logrei, en fin, non só chegar ata o final da folga, é que nunca, ata a transición, souperon vamos así, que eu, por exemplo, estuvera metido. Sabía, concretamente, personalmente, sabían que si estaba o partido, porque, bueno, a maioría dos dirixentes e moitos dos que prendían eran comunistas, pero non como era o organigrama, non? E logo, sobre o segundo tema que preguntas, é dicir, sobre as octavillas, é dicir, unha folga que dura 15 días, nun contexto de represión tan duro, donde os dirixentes os prendían, salían, os demais estábamos na clandestinidade, as asambleas en calquera momento podían ser interrumpidas pola policía, pois como pode eso
como pode eso aguantar 15 días? Entón, pode, bueno, porque a folga do 72 é un resumen de toda unha experiencia do movemento obreiro en Vigo desde as folgas do 62. Pero porque, ademais, existían experiencia e os medios de manter a comunicación e a unidade do movemento, que son, desde o punto de vista do que hoxe chamamos medio de comunicación social, o internet era a octavilla, non? É dicir, a octavilla informaba e orientaba, e decía o que trataba eu, non, de que dixera o que a xente sentía, o que a xente pensaba e o que os dirixentes estaban dicindo, digamos, nas asambleas, para que houbera aí unha auténtica sintonía. Pero claro, me decía Fernando Paz, meu primo, que na Asamblea da Madroa eran uns 200 de todas as empresas que se reunían ali para tamén coordinar información, acordar accións, etc. ¿no? E entonces, que pasa? Que ao resto como se chegaba? Había asambleas de empresa tamén, pero se chegaba a través da octavilla. Figueroa, o que tiña na súa casa multicopista, nos ten comentado e o ten dito públicamente que nese ano 1972 se utilizaron 300.000 folios, porque unha octavilla é medio folio, folio. Eso que quer decir que era un medio de comunicación de masas, o que estaba ao noso alcance, de masas, e que funcionaba con moita eficacia. É dicir, eu entregaba pola noite e a mañá seguinte aparecía os barrios obreiros de Vigo regados. Era o que hoxe é internet para os novos movimentos sociais. Logo, é moi importante a Asamblea Obreira, porque se fai unha cando se inicia o movemento de solidaridade con Ferrol e se fai outra para ratificar o que xa estaba pasando, que é o retorno ao traballo, e para que ese retorno ao traballo fora ordenado, ¿no? E no medio hai tamén prácticamente unha diaria. Claro, ese día que a disolveron, pois truncaron a Asamblea Obreira. Por lo tanto, xa no seu momento, no diario meu insisto moito da importancia da Asamblea Obreira, porque naturalmente tiñamos a toda a experiencia dos soviet na Revolución de Octubre e tiñamos a experiencia dos comités de empresa sobre os que teorizou Gramsci en Italia, non? Entonces sabíamos a importancia de ese tipo de organismos. Claro, había previamente unhas comisións, as comisións de verdade eran comisións de traballadores de cada empresa que respondían ante unha asamblea, non? Pero logo había unha coordinación que chamamos a Inter de Comisións, que tamén xogou un papel na folga de coordinación, pero a coordinación efectiva da folga foi a asamblea donde había xente de todas as empresas en paro en principio, grandes e pequenas, e é, digamos, o órgano do poder obreiro, digamos, que sintoniza coa tradición do movemento obreiro no século XX ben coñecida polos exemplos que puse anteriormente. Sin eso non hubiera sido posible, e claro, concatenado con asambleas de empresa, que probablemente non foran diarias, senón cando era necesario, polo menos nas grandes empresas, se facían asambleas. Nas pequenas, por exemplo, en Solús, me acaba de contar meu primo, era o dirixente que conectaba con eles e os levaba ás asambleas, etc. ¿no? E logo tamén é importante como elemento organizativo o que naquela época chamábamos comandos, e que supoño que por a influencia das hazañas bélicas e que ahora se chaman piquetes, ¿no? Porque non solamente como elemento organizativo para estender a folga, como hoxe en día, senón e sobre todo para tomar a rúa. Porque que pasa? Que ainda que convocamos a algunha manifestación, por exemplo, na Porta do Sol, en algúns sitios, non había maneira, porque había máis policías que manifestantes, entón ali a xente paseaba, non había maneira de formar unha manifestación que durara algo. Eso é un fenómeno general no tardofranquismo, non? E entonces o que se facía é dar saltos na rúa para ocupar e xogar un pouco a guerrilla con
coas forzas do orden público, ao que chamábamos as bandas violentas nas octavillas, non? Que ocuparon a nosa cidade para non perder a rúa. Por que? Que pasa? Pois, entre outras cousas, porque era fundamental e o mesmo que Vitrasa para parar o comercio, que era o noso obxectivo. O noso obxectivo era parar a industria, que xa se conseguiu nos primeiros días da folga, e logo parar a cidade. E para parar a cidade eran importantes dúas cousas. Primeiro, parar Vitrasa, o transporte público, que se conseguiu momentaneamente, pero poñían logo 2 guardias civis por cada autobús, non houve maneira, e logo ocupar a rúa, non? E ocupar a rúa se facía desta forma sempre, como dicen, sin centrarse no uso da violencia, senón ocupar o espacio público. Entón, estes factores, Octavilla, Asamblea, sobre todo a Asamblea Obreira e comandos, é o que permitía, e pois todo o sistema de coordinación que tiñamos, partido, sindicato, etcétera, nos permitiu chegar ata o final. E en último extremo a sabiduría dos líderes obreiros, non? Que superon iniciar a folga e terminala. Contras do replegamento, etcétera, etcétera. Mira, eu só che podo decir por que non se esperou hasta o final e por que non houve un final da folga en desbandada, que era a alternativa que había, anárquico, con unha represión en riba, vamos, con forzas represivas en riba. Eu creo que a folga do 72 responde a un doble éxito, non? O éxito primeiro é facela e que durara 15 días. E o segundo éxito é que ser capaces de terminala unidos, é dicir, coas forzas intactas para continuar a loita. Se non fora así, tú non estarías facendo este documental, non estaríamos ahora aquí falando. Porque os movementos así sociais desta envergadura, noutras latitudes incluso insurreccionais, etc., neste caso pacíficos, pero con un contexto de violencia represiva, se acaban en desfeita, xa non, a xente, incluso os propios protagonistas, o esquecen e non queren nin falar diso. E aquí estamos falando porque se soupo terminar a folga dunha maneira ordenada. Entón, aquí hai 3 momentos importantes. Primeiro, que chegan cartas de despido a 4.000 traballadores. Home, é unha parte moi importante das grandes empresas, non? Etcétera. Logo, a folga pasada xa ao final da segunda semana, tiña o desgaste das folgas longas en situacións de clandestinidade. É dicir, que non había caixa de resistencia, comprendes? É dicir, as familias ese mes non cobraban, non? E o poder adquisitivo dun traballador e o nivel de vida era o que era naqueles anos. Entón, eso é o desgaste natural. Eso se pode superar por conciencia social, por conciencia política, pero non moito, pero se pode. De feito, algunhas folgas de algunha empresa que no tardo franquismo aguantaron moito máis e cunha caixa de resistencia organizada en todo o Estado. Naquel caso, no caso noso non era posible. Pero claro, cando chega a situación de despidos, pois estamos falando do factor humano da folga, que é o máis importante en calquera aproximación histórica que sea seria e que non sea inhumana, non? Sendo humana hai que entender esa aproximación que queremos facer a aqueles feitos. É dicir, empeza a ver a volta ao traballo en algunha empresa. A voluntad é de seguir coa estrategia de continuar a folga como maneira de responder aos despidos, porque era un pulso non solamente co goberno, era un pulso coa patronal. Pero claro,
esta estrategia era comprendida polos sectores máis conscientes, desde logo polos dirixentes comunistas, sin dúbida alguna, pero eles empezaban a notar que a base, o traballador normal, que é o protagonista principal da folga, pois empezaba a resentirse e empezaba a haber algunha empresa que se empezou a traballar, e nas empresas grandes incluso pois empezou a haber a crecer unha opinión de volver ao traballo. Entón, nun momento dado, os últimos días da folga son un pouco confusos, tamén de certa descoordinación entre nós, etc. E nun momento dado os dirixentes en asamblea deciden, nesas pequenas asambleas, pero grandes pola súa representatividade que se facían a nivel de Vigo, deciden volver ordenadamente ao traballo. Iso foi o que salvou os froitos da folga e limitou o número de despidos, porque pasou a menos dun 10% do que estaba previsto. E deixou ao movemento obreiro de Vigo en condicións de continuar a loita noutras circunstancias polo que foi o seu obxectivo principal ata a transición do movemento obreiro de Vigo, que foi a readmisión dos despedidos do ano 72. A maioría lograron a readmisión, moitos incluso a partir da amnistía e na propia transición, algúns outros buscaron outros traballos ou emigraron como Andrade, o dirixente de Barreras a Venezuela, etc. E ao final se gañou tamén esa cuestión dos despedidos. Pero nese momento, había quen pensaba que había que musir a vaca mentras tivera leite. Pero esa é unha visión xa non da historia, da política tamén inhumana, na que eu creo que non participamos, porque sería agravar o sufrimento dos traballadores inutilmente, porque xa dicen que o movimento de Comisión Obrera naquele momento era un movimento asambleario e democrático, e se quedan sin base, pois serían como eles quedarían como un grupo marginal, non? Dentro das súas propias empresas, e o Partido Comunista como un partido de extrema esquerda, maximalista, etc. Cousa que ultraizquierdista, que non nos pasaba pola cabeza porque xa tiñamos leído a Vladimir Ilich Ulyanov, alias Lenin, o libriño de El izquierdismo, la enfermedad infantil del comunismo. Por lo tanto, o repliegue organizado foi unha decisión autónoma dos dirixentes das fábricas, que eu apoiei de inmediato. Eso sí o consultei, hai unha octavilla final donde quitei, claro, a folga terminara, unha das últimas empresas en emprego de traballo foi Vulcano, e eu quitara o de comité de folga, porque as octavillas iban firmadas como comité de folga ou comité de folga xeral de Comisións Obreiras de Vigo, non? Quitei, e ali é onde xa escribín que logramos unha folga de 15 días, foi un gran éxito neste contexto do movemento obreiro, da loita democrática. Agora o que queda é seguir loitando pola readmisión dos despedidos, pero non coa consigna de folga xeral, por razóns evidentes, e secundando a decisión autónoma dos dirixentes de fábrica da Asamblea Obreira de Vigo de volver a traballo dun xeito organizado. Esa frase que non recabaches nela, esta de a última vez que estive contigo en Santiago, dicía así: o importante nunha folga... O importante dunha folga é saber terminala, que non saber terminar a folga, non? Agora, claro, se se trata dunha folga xeral nun contexto de dictadura, ese aspecto é decisivo. É moito máis importante que unha folga laboral, non digamos nun contexto democrático, que tamén hai que rematalas, pois non se poden alongar indefinidamente, pero hai caixa de resistencia, os sindicatos apoian. Nunha folga, nun contexto de dictadura, hai que minorizar a represión na medida do posible, non? Sobre os traballadores, e se non o faz, eles mesmos se encargan de recordarcho, e como
Eso porque foi posible ese fin, digamos, ordenado da folga, ese repliego organizado. Home, foi posible porque había unha relación moi íntima entre os dirixentes da folga e os traballadores normales, porque a mellor non iban á Asamblea Obreira de Vigo, pero sí iban ás asambleas de fábrica. E en todo caso hai un vínculo que eu trataba de comprender e reproducir nas octavillas e nos meus propios planteamentos políticos. Cal é a conclusión deste o significado da folga para a cidade de Vigo, incluso a un nivel, polo menos, xa non sei se estatal, pero donde logo si galego, verdad? Sí. Cal é a ensinanza, que pasa antes, que pasa despois? Mira, nós teñamos esa estrategia de folga xeral política e folga nacional, pero un dos poucos sitios onde se fixo folga xeral foi en Vigo e en Ferrol. Nese sentido hai que decir que Galicia, a Galicia democrática daquel momento, estuvo moi por riba da aportación global de, Vigo, Ferrol e Santiago de Compostela como movimento estudiantil estuveron moi por riba do que era o sentimento democrático e de movilización democrática na Galicia daquel momento. O sea, éramos como illas democráticas nunha Galicia franquista. Tanto o movimento obreiro de Ferrol e Vigo como o movimento estudiantil dende 1968. Nese sentido, salvamos o honor de Galicia cara á transición á democracia, porque estivemos en Vigo, en Ferrol, en Santiago de Compostela, á altura dos lugares de España donde máis se loitou e se aportou dende embaixo a conquista da democracia. Eso é moi importante. O sea, pusemos a Galicia na primeira liña da loita pola democracia, o cual favoreceu que o Estatuto de Autonomía, xa en 1981, se estuvera ao mesmo nivel que o vasco e co catalán. O sea, o que era democrático na Galicia desos anos era a clase obreira e o movimento estudiantil, eran os obreiros e os estudiantes. Iso é moi difícil de asimilar polo resto das clases e dos grupos sociales e das élites daquel momento en Galicia, no? Que en boa medida moitos deles foron franquistas. Bueno, de feito, dai se nutre esas maiorías que saca o Partido Popular do franquismo dunha parte importante da sociedade galega que non rompeu mentalmente co franquismo dunha maneira tan clara como os obreiros e os estudiantes que logo fomos intelectuais, etc. ¿no? Entonces, nese sentido, a folga de Vigo nos puso na historia, ¿no? Na historia, nunha parte da historia de España tan importante como a transición da dictadura a democracia. Logo, no ámbito máis restringido ao movimento obreiro, que en 1972 en Vigo se aprendeu a facer unha folga xeral. E iso serviu para que Vigo seguira xogando un papel, por exemplo, nas movilizacións pola autonomía e nas movilizacións durante a transición, pero tamén serviu para que Vigo poidera responder, como respondeu nos anos 80, á reconversión naval. Ata o día de hoxe. É dicir, o que aprendimos en Vigo e en Ferrol coas folgas xerais é a mobilizarse de maneira de que hoxe en día, cando se trata de unhas manifestacións, por todo, no seu momento, contra o terrorismo ou 15M ou que queiras, en Vigo sempre é o lugar de Galicia donde o número de manifestantes é máis alto. E isto ven das loitas nos últimos anos do franquismo e moi particularmente da folga de setembro do 72, é dicir, creou un grado de conciencia e unha experiencia na movilización da que vivimos ata hoxe en día. Incluso o alcalde de Vigo cando ten que mobilizar a Vigo contra algún agravio exterior. E iso se ha transmitido xeneracionalmente tamén, aínda que agora hai que decir que salvo Citroën,
pois na construción naval, pois claro, hai un número moito máis reducido de traballadores. Barreras pasou de 5.000 ou así hasta 6.000, pasou ahora en plantilla e 100 e pico, non? O que pasa que coas contratas son algúns máis, son bastantes máis, moitos máis cando hai un barco, cando hai que facer un barco, pero claro, daquela era unha masa enorme de xente. É dicir, Vigo está na historia, Galicia está na historia da democracia gracias á folga 72, ao movimento estudiantil, ao sacrificio dos traballadores de Ferrol, e iso é recoñecido pola sociedade e as autoridades democráticas vixentes? Escasamente. Pero iso pasa sempre. É dicir, do cambio da ditadura da democracia se apropiaron as élites, como se di agora, no? E teñen un enorme interés en que non se saiba que o movimento pola democracia naceu nas fábricas e nas aulas universitarias. Bueno, básicamente... Bueno, falamos do repliegue organizado, pero falamos menos de como se pasa do paro en Citroën a folga xeral. E aí hai un factor moi importante, e é o factor da solidariedade. É dicir, que en realidad as folgas xerais se fan seguindo o principio de acción e reacción. É dicir, non tanto como algún pode pensar por unhas consignas que o Partido Comunista lanzaba a folga. O Partido Comunista no ano 59 se lanzou unha consigna de folga xeral que non tuvo éxito ningún, e os que estábamos en realidad vinculados aos movimentos sociais sabíamos que igual sucede hoxe, que tú podes lanzar unha convocatoria e pode ter éxito ou grande, ou pode ser un fracaso total, e que depende do estado das masas, do estado da xente, do estado de ánimo da xente, e da medida que tú seas capaz de adecuar a túa convocatoria ao estado da xente, de que esa capacidade que decía Lenin nas tesis de Abril de palpar o sentido das masas, que se decía na linguaxe da época. Entón, nese sentido, non se trata dunha consigna, porque a vanguarda da folga sí que tiñamos clara a estrategia de folga xeral, de folga nacional, pero en xeral a base social que tiñamos, o conxunto dos traballadores se movían, pois, bueno, ao principio por reivindicacións laborais e logo pola solidariedade, que é o que transforma. A solidariedade, ademais, é o que transforma a folga económica nunha folga política. Por que? Porque hai 9 despedidos en Citroën. Se mobiliza o resto do mundo obreiro de Vigo naquel momento, e isto se transforma nun problema político. E entonces, nun primeiro momento, o que hai é unha represión policial, non, forte, e na rúa. É dicir, tratar de disolver os grupos de traballadores, como falamos da Asamblea de Madroa, e logo policial de prender a todos os líderes coñecidos, non? Me están aplaudindo as galiñas aí agora. Entonces, que pasa? Que frente a esa represión o que hai é movilización. E a movilización primeiro é por solidaridade. Ese é o que explica principio de acción e de reacción, que a folga se estenda. E logo, o que facíamos é introducir as reivindicacións dos traballadores de dereito de folga e liberdade sindical, porque eso era o que se estaba reprimindo, ¿no? E claro, e a reivindicación da democracia. O sea, que dunha maneira natural, algo... poñíamos no papel algo que todos os traballadores sabían, que estábamos nunha situación de dictadura e que se queríamos ter unha vida sindical libre, como en calquera país democrático, tiñamos que derrocar esa dictadura. Por lo tanto, pero é moi distinto o itinerario que no caso de un militante de vanguarda que lee libros. Aquí non se trata tanto da lectura de libros, senón da experiencia práctica, de decir, como podemos traballar nestas condicións onde non tes posibilidade de pactar unhas condicións de traballo, porque non tes forza ningunha, e non tes forza porque non tes sindicato. Traballábamos
enmascarados dentro do sindicato vertical, non tes dereito de folga, entonces que presión podes realizar? Ninguna, non? Entonces, é dicir, o movemento obreiro loita pola democracia máis que ninguén, porque está loitando por mellorar as súas condicións de vida e as súas condicións laborais. Isto é moi importante. É, como xa decía, explica o papel do Partido Comunista e a propia hegemonía de comisións obreiras, porque é certo que algún sindicato pois pudo ter xente, como no caso de Uso, na UGT difícil, non sei se existía naquel momento, o sindicalismo nacionalista, non sei se había algún militante, pero non existía, había a Organización Obreira, que era un grupo extendido de nós, do partido, que despois parte deles foron co Grapo, etcétera, que sacou algunha tabilla, etcétera, pero a hegemonía é consecuencia da representatividade e que tiñan as comisións obreiras respecto do conxunto dos traballadores. Logo se burocratizan os sindicatos, proliferan, é outra historia distinta. Estábamos nunha época onde o sindicalismo era un movimento sociopolítico, non era un edificio un edificio onde vas ali unhas oficinas, te atenden, onde tes uns abogados, etc. Tiñamos abogados tamén, como sabes, como Randulfe e Elvira Landín, etcétera, pero claro, tamén nesas mesmas condicións de axudar a un movimento que era clandestino, pero tremendamente forte. É dicir, justamente o que impresiona aos empresarios é a enorme fortaleza do movimento obreiro, incluso eu diría que é imparable, non? Porque e aí se produce despois da folga, que é outra parte do éxito da folga, un cambio de actitud na patronal. Outra cousa de que me parece importante falar é que a diferencia de Ferrol é por que a clase media en Vigo non se uniu aos traballadores e por que a patronal de Vigo se fixo tan franquista, porque os patronos en general como consecuencia inmediata da folga, os patronos en general pois estaban como hoxe na época do franquismo adicados a obter beneficios empresariais, non? En principio non estaban na actividade política, ainda que admitían a brigada político-social nas empresas, etc., non? Pero, sin embargo, este doble fenómeno da abstención da clase media e da dereitización da patronal, pois explica tamén como o medo que tiñan, ou impresionados que estaban pola forza que estaba mostrando o movimento obreiro, e poñía moi difíciles a continuidade da folga dúas semanas despois. Bueno, a clase media en Vigo se uniu aos traballadores dunha maneira masiva o 4 de Nadal de 1977. Xa en democracia. Participou menos incluso que noutras cidades nos movimentos antifranquistas, fora de figuras emblemáticas que estaban con nós na Xunta Democrática, como Valentín Paz Andrade, Moro, eu que sei, Álvarez Gándara, eu que sei, González Martín e algúns que estaban con nós na Xunta Democrática, Víctor Moro, xa o dixe, etcétera, pero que eran individualidades representativos, no caso de Paz Andrade, unha patronal máis democrática, bueno, no seu caso pola propia tradición galeguista de Paz Andrade e republicana, non? Pero pouco máis, os traballadores se atoparon un pouco solos, por eso hubo que deixar a folga tamén. Claro, en Ferrol se uniu o pequeno comercio e a cidade inteira parou unhas horas, un día, houbera mortos, etcétera, pero nada máis, non lle pediran nada máis. Sei que noutros lugares de España tamén hubo unha participación desas clases media. En Vigo nos deixaron solo. Tamén por medo, ten moito que ver o medo. No caso da patronal, tamén. A patronal, aceptar a orientación política de 4.000 despidos, eso é unha dereitización fenomenal e simplemente convirten aos empresarios de Vigo en apéndices da Brigada Político-Social. Todo eso coordinado polo gobernador civil de Pontevedra naquel momento. Pero que pasa despois? Eles mesmos estaban obrigados a reducir o número de despidos porque
porque senón as empresas non funcionarían, non? E logo, entre eles, algúns dirixentes. Logo, a partir dese momento, a patronal, hasta as eleccións de 1977, adopta unha posición, en fin, máis inteligente, non? Máis de aceptar a realidade de Comisión Obreira na empresa, de buscar o pacto con eles e de recoñecer a súa forza. Outro éxito de comisións obreiras. Bueno, pois isto que estamos. Mira, vamos a ver, queríamos sacarche un plano, porque ahora estamos traballando sempre cun plano por aquí, queríamos sacar